Pero antes de nada, imos falar con ese veciño de Ferrol que, ou dese, non con él, imos falar del, do que fixo ese veciño de Ferrol, que foi cazado retirando, como decíamos, un sinal de tráfico en Sanxenxo. Un sinal que lle impedía aparcar as caravanas. Que fixo? Retiro o sinal e xa pode aparcar. José Manuel Duarte, xefe da Policía Local de Sanxenxo, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como detectastes que estaba a facer o que estaba facendo esta persoa? Pois o certo que levábamos uns días con actos de vandalismo sobre as sinais que se puxeran para controlar os accesos aos arenais. E nada, pois unha patrulla de servizo ordinario detectou a un home que estaba manipulando o sinal, en principio co xito de quitala, identificouse o informe correspondente e tramitouse o correspondente informe. O certo é que días seguidos, despois deso, na mesma zona, en diferentes praias, pois foron desaparecendo sinais, outras aparecían tiradas. Pois xa que non é a primeira vez que acontece este tipo de cousas, non? Pois non, supoñemos que usuarios que non estén de acordo coa medida, pois se dedican a destrozar as sinais ou eliminalas ou facelas desaparecer. Desde o Concello se decidiu transmitir a nova para que a xente saiba o que se enfronta se é detectado facendo este tipo de actos. E a que se enfronta, José Manuel? A que se pode enfrontar? Pois se non constitúe ilícito penal que afecta a seguridade do tráfico, a mutación dunha sinal, segundo o regulamento sobre a circulación, pois pode supoñer unha sanción de ata 3.000 euros. A broma pode sair cara, Pois sí, pode sair cara. E o que pode acontecer, o mellor entón, neste caso? Pois neste caso o veciño de Ferrol non chegou a quitar a sinalización, co que quedou un informe a prevención das nosas bases de datos e evidentemente se reiterara ou se detectara a mesma persoa cometendo un acto similar executado, pois na graduación da sanción o estudo do procedimento podería ter en conta o importe, a verificación do importe da sanción. Entón, de momento, entendo que non tramitades a denuncia, que o tendes aí fichado, se repite e cando denunciades, non? Neste caso exactamente así, porque non chegou a retirar a sinalización. A patrulla mirou manipulando a sinalización e interviu, evitou que se producira o dano. É habitual... Logo, casualmente, apareceron outras danadas. Non queremos pensar que fora a mesma persoa. É habitual ter problemas cos condutores deste tipo de vehículos, coas caravanas, autocaravanas? Non é habitual, en principio son condutores amables que buscan o que estar o máis preto posible dos areais, pero evidentemente cando hai que ter en conta as capacidades dos areais e o acceso dos veciños e os usuarios que nos visitan, pois hai que ordenar o tráfico, e neste caso tomouse esa medida, entre outras cousas porque a Lei de Turismo de Galicia proíbe a acampada libre. Entón, decidiuse que ese tipo de vehículos non poden estacionar nos areais propiamente ditos. Como están sendo estes primeiros días do verán, estes primeiros días de xullo? Xa temos moitos turistas por aí, pola zona de Sanxenxo, anda que nos imaginamos como podedes estar, non? Están sendo tranquilos estes primeiros días ou xa tendes algunha que outra movida? Sí, a ver, alguna cousiña vai pasando. Cando se concentra tanta xente, pois pasan cousas, evidentemente, pero vai se levando con orden. Moito calor estes días e sí que ocorren alguna cousiña vai pasando. Pero afortunadamente nada grave. Pois que siga así, non? Que non haxa moitos problemas, aínda que claro, é o que dis, cando a poboación se multiplica por tanto e cando chega, como a todos os anos, a Sanxenxo tal cantidade de xente, pois é normal que pase un poquinho de todo. Queremos agradecerlle, José Manuel, tamén o Concello de Sanxenxo por cedernos precisamente a imaxe dese sinal, non? Para darnos unha idea, para que nos entendamos que foi o que pasou, porque a verdade é que sorprende, non? Que alguén que non atope onde aparcar, porque lle proíbe un sinal, que retire para poder aparcar, home, parece de película. Non sei se vos pasou isto, se pasa moi a miúdo, non creo, non? Non, a ver, non é algo que ocurra con moita frecuencia. O certo que de cando en cando ocurre, e de cando en cando aparecen sinais vandalizadas.
E vos pillástelo infraganti. Exactamente. Nese momento, cando o colledes coas mans na masa, que foi o que vos dixo? Excusas. Tratou de excusarse dicindo que a señora estaba floxa e estaba tentando apretala. Excusas. Curioso, pero bueno. Ás veces hai que entender a situación da xente e bueno. Supoño que desculpas deste tipo así, non? Todos os días, teredes. Sí, a xente improvisa e digo que primeiro lle ven a cabeza. É que é certo que a veces se xeran situacións pois eso, curiosas ou simpáticas. José Manuel Duarte, xefe da Policía Local de Sanxenxo, grazas por atendernos a seguir traballando, pero con tranquilidade, que non haxa moito problema, con ese bo sentido de humor, non? Que ten, que esa comprensión. Sí. Tamén é verdade. Ata logo, José Manuel, boa tarde. Moitas grazas, hasta logo.